Nun caso idílico de ter que de poderte dedicar, por exemplo, ás vacas e ás pitas e ao mel solamente, e que eso che dera para vivir, tú terías o teu propio horario, o ritmo de vida que tú quixeras, podes vir aquí cas vacas e estar sentado aquí un rato, Exactamente. traer un almorciño. Comes aquí un cacho de chourizo da casa con pan, miras pa vaca e cando tal... Sería maravilloso. Basta. A mí dixeronme que había pita de mos, pero non vexo nada. Podemos entrar? Cuidado co galo, Escapan as pitas, Martín. A ver se entra. O produto hai que probalo. Leva o tú, que así hoxe quitan un pouco de traballo. Home, xa que estou aproveita. Servicio de habitación, personalizado. Está te mirando mal, Si, non lle caí nada ben. Non lle queiche moi ben, non. Tienes la avispa posada en tu sudadera. Ahora ya no, ahora la tienes en el cuello. Rompémolo. Mira. Xa tes a mellor Espectacular. salsa, a mellor salsa do mundo. Hoxe vimos ata Vilariño Frío, cerquiña aquí ao lado de Xinzo, a conocer a Herminio, que é criador de pita de mos, pero bueno, creo que aparte de pita de mos, tennos algunha sorpresa preparada, que ten aí un pouco máis de bicherío. Entón nada, vamos a ver que nos trae no día de hoxe. É lo que buscas. Dixéramos que había pita de mos por aquí, pero non vexo nada. Pero non sabías que as pitas ahora están castigadas. Algo escoitei, pero pensei que aquí no medio do monte tería de... No, están castigadas, témolas castigadas. Entón, que lles pasou? Que hai algo de gripe? Claro, hai gripe. Hai un brote de gripe, entón, dixéronnos que tiñamos que confinalas. E podémoslas ver, de que estén castigadas? Podémoslas ver, non hai problema ningún. E habitualmente teríalas por aquí... Sí, normalmente nós femos pastoreo regenerativo. No momento que pelaran este campo, moveríamos o galiñeiro móvil co trator e avanzaríamos a outro campo novo. Por esta rampiña entrarían as galiñas e aquí sería onde pasarían as noites, nas perchas. E, pois, bueno, se puderamos ter os comedeiros fora, teríamos os colgados en varios puntos e de noite, pois, bueno, entrarían a beber de día e entrarían a dormir de noite. E a noitiña, cando estuveran dentro, cerraríamos esta portiña para que non entrara o raposo. E todas as mañás, pois, habría que vir a abrirlle. Cantas pitas sueles ter á vez? Si non as tuveras que ter castigadas, pois, fora cantas terías? Fora solemos ter, xa che digo, entre 60 e 70 fora, e despois xa temos un lote de reproductoras. Pero, bueno, fora para consumo de ovo o máis natural posible, que ben ves. Sí, comen hasta castañas, Temos sobre 70, máis ou menos, entre 60 e 70. Xa, o tema do galiñeiro, según escoitei, ten que ter X metros cuadrados por pita, ¿no? Como que cada pita ten que ter un mínimo de espacio por tal. Eso limítate bastante. O sea, contache, non é que sea solo, imagínate, este galiñeiro, por se lle dices a calquera, aquí hai 60 pitas, é imposible. Conta o que é a zona de confort, por así decirlo, máis o patio todo exterior que lle des aos bichos. O exterior tamén. Claro, o exterior tamén conta, porque senón sería imposible. Pois, se queres imos velas, sí, pois podemos ir a ver. Contasme un pouco que faz así. Podemos ir a ver e botamos un ollo. Bueno, terás que lle colleron as berciñas, ou? Home, se xa que as vamos visitar. Pois aquí, a que máis che guste, podela coller. E non xa que vimos. Chegarán para todas? Sí, home, para que teñan un pincho. Iremos. Veña, cando queiras.
Bueno, entón contabas que isto que ao final é unha actividade complementaria, Claro, non? isto ao Tens que final- ter unha fonte de ingreso principal. Exactamente. Isto é un hobby que podeche deixar para soster o galiñeiro un pouco. Quero dicir, non é o principal fonte de ingreso da familia. Isto tamén é algo diferenciador, porque tú podías escoller pita común, que sería moito máis fácil. Pois mira, nós antes tiñamos outra raza de pitas, pero foi cruzarse un pouco unhas galiñas de mos pro medio e a verdade é que o principal foi probar o produto. Bueno, pois aquí tes as belezas galegas. Que che parece? Podemos entrar Cuidado co galo, No, galo. Cuidado co galo que... Acaba na pota antes de tempo, como fala. Podes entrar. Que lle soles dar de comer? Por de comer dámoslle cebada, dámoslle un pouco de trigo, millo e un pouquiño de pienso. E verde, ahora que están confinadas, Ahora- soles lle traer algo? Xusto, botámoslle erva ou botámoslle berzas, algo de verde sempre lle botamos. Algo de verde hai que lle dar, porque ao final están acostumbradas Sí, a se un están pouquiño, acostumbradas a xusto. estar fora tamén, que Xusto. comerán erva e todo o que pillen aí. Claro, entonces, pues bueno, dentro dun confinamiento, sabes, intentarlle manter un pouco a dieta, exactamente, un pouco variada, porque Entón, os ovos desto teñen que ser unha maravilla. En canto a sabor, os ovos son, eu nunca provei nada igual, Xa dentro da raza, que ten un ovo especial, pero unha vez que sí que é verdad que andan fora, a xema é espectacular. E bueno, sabes para que é isto, non? para botarlle no suelo. Exactamente, hai que lle fer a cama porque están un pouco... Servicio de habitación, personalizado. E ao tentar esparcilo o mellor posible. Xusto. E digo eu, as pitas de mos, bueno, ahora que están dentro, poñen todos os días, No. hai épocas que No. deixan de poñer. Ten época que deixan de poñer, pero unha vez sobre todo esta raza de galiña dentro sí que a produción de ovo baixa muchísimo. Pero bueno, a ver, é unha pita que pon bastante ben, ponde sobre uns 180 ovos ao ano, máis ou menos. Por exemplo, hoxe agora, que estamos aquí, pois a mellor hora hasta dentro de 4 ou 5 días non me pon outro ovo. Porque se puxeron, sabes, se estresan, se non conocen, entonces, pois crees que non a pita sí que é un animal que se estresa moi pronto. O sea que te estamos jodendo aquí a... Claro, viñeches e agora, As ves, pitas pois non eches van das aí poñer. xa non hai ovos. Bueno, mira, aí hai, uns pouquiños. Sí, estes son de plástico. Ah, vale, son para que sepan onde poñer. Exactamente. Que desde aquí non vexo unha cousa blanquiña por aí. Sí, sí, esos son de plástico. Eses son para que Estes aprendan serían a poñer. os delas. Terás que ter todas, que vexo que teñen a anilla. Claro, para poder concursar con unha galiña, pois necesitas unhas anillas federadas. Por eso as temos anilladas, porque, bueno, despois a mellor apareceche un concurso e podes optar a levala ou non. Que non sabía ni que había concursos de pizza. Sí, sí, hai concursos de beleza de galiñas. Por exemplo, pois non sei onde estaría agora a galiña que foi subcampeona, pero debería estar nun lote destes. Entonces, pois imagínate que ia coller a xueza agora por xa está estropeada de pluma, porque está a cor galos e tal. Entonces, para poder ir a un concurso, non podería estar con galo, non podería, hai que lavalas, hai que secalas, hai que... Pero bueno, esta pita, temos un corte de esclavina moi bo, temos un color de ollo moi bo, temos unha crista moi boa en guisante cas 3 líneas, temos unha pata moi amarilla, e bueno, se a solto escaparía, pero sí que temos unha posición moi boa de cola. Esta pita podería concursar perfectamente. A ver se entra. Ven aquí, hombre. Bueno, que queres la collero? Nunca collín unha pita de mos. Esta é unha poliña, o que che digo, é unha poliña sobre 6 meses, estas ainda non empezaron a poñer. Como definirías tú a diferencia da pita de mos a unha pita común en canto a carne? O sabor que ten esta carne é un sabor bastante... É como se fora unha carne máis tipo caza, unha carne máis oscura, pero é un sabor moi fuerte. Para min, especial, tanto en carne como a ovos. E despois xa, casi me gusta máis o que é a galiña de desvelle, que, bueno, pois acaba o tempo de ovo e mátala e cómela. E esa carne é especial. Sí, ven aquí, que nos escapa a pita.
Venga, as pobres están... Venga, para dentro. Bueno, estamos chegando nas vaquiñas. Bueno, ahora hai que buscar. Ahora hai que buscalas, que eu non sei onde andarán metidas, porque... Estes así en extensivo por o monte, igual temos que camiñar. Como están medias salvaxes, pois é bastante complicado. Oe, estános esperando, Mica. Ah, pero entón non estaba nada lonxe, carallo. Solo debe nos faltar unha. Si, hai 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6... Aquí tes 5, 6, que hai un aí no alto. Si, hai 6, e co toro hai 7. O toro é o que falta. Agora xa lle quitamos as poucos becerros que tiñan. Agora tamén ven mal tempo. E aí... E agora, ainda que veña mal tempo, tedelas aquí fora igual. Si, Están fora todo o ano. todo o ano fora. Todo o ano. Este ano, pois, bueno, coa seca que houbo, si que é verdad que... Faga o tempo que faga. Tuve bastante complicado. Esta é unha vaca moi dura, A ver, son mansas, non se deixan ao final coller como se pudera ser unha vaca que estuvera estabulada todos os días. Pero dentro delas son bastante tranquilas. Sí que é verdad que hai unha aí que o toro, mira, xa te está mirando mal, Mira, está mirando mal. Que é este de aquí. É ese que está aí mirando. O vosso objetivo de ter as vacas é vendelas para carne ou... Sí, pois mira, o obxectivo primeiro foi que o pueblo non se enchera de silvas. E iso xa foi o primeiro, porque ao final, claro, o rural agora pois, empeza a maleza cume, e cando tal está o pueblo comido de maleza. E o segundo, pois, decidimos meter unhas vacas en extensivo para decir, teno limpo e ilas mirar todos os días, porque, oi, sempre pode enfermar algunha vaquiña ou algo. Claro. Ou, despois, si que é verdad, se hai becerros, pois... Pero, bueno, a ver, tema económico, de momento, a nós pouco nos ten dado, porque volvemos á mesma. Sí, Hoxe as vacas parecen de ouro para compralas, cada vez hai menos, en fin. Tedes vacas, Sí. tedes pitas, tedes horta, Sí, tedes, temos o porquiño, mel, temos... tedes porco tamén. Sí, temos mel, considerámonos bastante autosuficientes. A ver, sempre tens que comprar algo, pero non é o mesmo. Algo, si, home, ao super sempre teredes que ir, pero, bueno, creo que ten que ser un gusto poder vivir así, no medio do rural, que seredes 6, 7 veciños no pueblo a día de hoxe. Sí, debemos ser, creo que xa te pasaches. Sí, pasei no Debemos primeiro. ser 5 veciños. Falamos de veciños, o entorno familiar, pero con 2 personas na casa. Personas de 60, 70 anos. En cuanto a nivel de tranquilidade e comodidade de vivir, Sí. vives ao teu De ritmo. feito, podo che contar unha anécdota que me pasou en pleno confinamento, que claro, non sei a mascarilla, eu nunca a puxen. E un día, pois, tuvemos que levar a nena a unha revisión, entrei por hospital, e saliu o guardia ali correndo e dixo, a donde vas, a donde vas? Foi unha revisión do médico, que a nena dixo, tes que pôr a mascarilla? E dixo, hostia, a mascarilla. Claro, de non estar Al final, acostumbrado a poñer Aí así, sí que é onde se sabe a suerte. a suerte que é chegar a vivir no rural, claro. Eu, por exemplo, tuve estar que moi vivir o confinamiento nun piso. A ver, ao final, vale, non era un piso pequeno, estaba eu solo e a miña nai, non te tal. Xa. Pero ainda así estás moi limitado, aquí podes facer o que queres, podes salir o que che dá gana, eu creo que nin a guardia nin nada por aquí a mirarse aí en salida da casa nese momento. Aquí podías salir, podías andar, ao final non te cruzas con nadie. Claro, non te cruzas con nadie, só de 5 veciños, Xusto, a onde nós, encima 2 son maiores, xa nin saldrían un moito por medo e... entonces a nós, pois, o confinamento sí que é verdade. É aí realmente onde se chega a ver o que é vivir no rural. Que eu vivín 6 anos na cidade e non... E non volvería. Chegou a un punto disso, buf. Bueno, pois, ahora tanto que falamos do huevo da pita de mos, Claro, verá que fer un oviño, tú eres o experto. ahora que os apañamos, tú críalos, eu fagos. Tú eres o experto, eu de ovos pouco sei. Bueno, sabes bastante que eres, Comelos, que eres que nos fai. comelos. Pois vamos, cando queires. Vamos para dentro. Venga, vamos, tú primeiro, Invítanos. tú primeiro. No, tú primeiro que a tua casa. Pois veña.
Saliuche bastante bo, Pois mira, acertou no seu día, tú. Sol, Mira, que sitio máis bo temos aquí. efectivamente, agora falta o noso cacho do pan. Eu si, así, de pellizco xa. Xusto. A ver, o pan é de onte, todo hai que decir, Rompémolo. Mira. Yemita de huevo. Espectacular. Mira, mira. Biches a xema. A verdade que isto é... Hai cociñeiros que dicen que a llama de huevo así é a mellor salsa que hai no mundo. Nin mayonesas, nin 50.000 historias. É o que falábamos antes, a consistencia da yema que ten o ovo, que ao final é como se fora gelatinosa. Sí. Para min son os mellores ovos. Mira. Cámara. Tens que probar. A ver se nos dá a probar. Es como parece. Das todo probado. Bueno, Herminio, moitas gracias, a por verdade, nada. por Alegro-me de enseñarnos conocervos. esta maravilla. Marcho con ganas Volvei cando que irades. de vivir no rural ahora, por a tua culpa. É Bueno, notase no que acabamos de produto é único. Ao final o que faz, velo no último Sí, do no, no último, resultado último final, resultado é espectacular. Notas un Entonces, montón, notas sí. que hai cariño e Sí. dedicación, que é un produto especial. Sí, Así que nada, agradecidos de que nos invites a coñecer a tua vida tienes as portas abertas cando que irades. e volveremos. E volveremos e seguro que levaremos algo con nós. Vale, Así non que hai- un placer. Non é fallo. Bueno, Hasta a alégrome de próxima. vervos. Venga, gracias. Bueno, pois xa rematamos aquí con Herminio. A verdade é que marchamos sorprendidísimos, eu por menos, porque non sabía o traballo que levaba a crear pita de mos. Sí que xa probar algún huevo e algunha carne de pita de mos, pero ver a dedicación que el lle pon, o entusiasmo, o mimo co que o fai, que cría as pitas como se foran da familia, eso vese no produto final. Entón eu animo a toda a xente que queira probar o huevo e a pita de mos, porque a verdad é algo moi exclusivo e acabamos de ver que isto é como unha extensión do rural de Galicia e podese ver no resultado final que son estes huevos que acabamos de probar, que son unha auténtica maravilla.